Que tal, señoras e señores? Son as 6:28 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Antes de nada, temos que dicirvos que moitas grazas, porque onte tivemos unha audiencia espectacular, moitos sodes os que nos vedes todos os días, e todas as tardes aquí na televisión de Galicia, así que estamos encantadísimos. Este bico vai para todos e todas vós. E este bico vai para todos os que non nos seguides nas redes sociais. Seguídenos. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que presentan dúas persoas espectaculares, Pois xe digo dende o fondo do corazón, espectaculares. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Non sei quen se ven rindo máis dos dous. Pois me dixo Begoña, esfórzate, esfórzate. Esfórzate. Eu vou esforzar. Vas a esforzar? Díxome así, dixo, veña, esfórzate. Sabes que Begoña hoxe está non cala. Se estábamos antes de empezar o programa non calaba, berraba e nós, Begoña, que hai que estar calados no plató, hai que estar calados. Pero está nerviosa. Está nerviosa pola receita de hoxe. Sí, estou contenta. Estás contenta, Sí, estou moi contenta. Estás contenta? Sí, por iso dixen eu, esfórzate hoxe. Esfórzate. Sí. Pois, atención, señoras e señores, porque temos unha receita, que vos vai encantar. A ver que nos trae Anxo de Marín. Ola, son Anxo e son de Marín. Eu se presento o plato e presento os rexóns, como lle chamamos por alá, por as Rías Baixas. Os rexóns son parte do porco, pero en Marín facémolo da seguinte maneira. Collemos a parte axeitada do porco, cortámolos en cachos piquiniños, en taquitos, botámolos nunha ola grande, metemos o lume por abaixo e despois o que despois de derreterse vai a grasa por un lado e os rexóns por o outro. E a ver os cociñeiros que ideas novas nos aportan a ese manxar tan tradicional como é o porco, porque estamos nas datas. Un saludo para a miña familia que seguro que me está mirando por alá por Marín. Moi ben! A ver. A ver, esfórzate. Esfórzame! Aí está, Esfórzame cociñando, Néstor, non podo. Bueno, un saúdo a Anxo, que despois estará connosco e traenos algo maravilloso. Roxós, rinchóns, rixós... Que máis? Hai moitísimos nomes, Sí, eu non sei máis. Non sabes máis? Bueno, hai moitísimos nomes para os roxós, xa o sabedes os da casa tamén, en cada zona de Galicia dice dunha maneira distinta, e todos nos valen porque están riquísimos. Don Xulio Mato, que vas facer ti cos roxós? Pois que vou facer cos roxós? Pois unha torta de roxós. Que va? Sí, eso, o sea, máis tradicional que eso, Unha torta de roxós? non se me ocurre, as orellas ou as filloas. É máis tradicional que eso, non? Unha torta de roxós, unha torta que vai levar pasas, noces, azucre, roxós, En serio? en serio. Eu na vida escoitei, torta de roxós. Pois é moi tradicional. En cañete. serio? O que pasa ti é moi novo. Eu son moi Ti é máis novo. de Doraemon. Ten un peto máxico, cheo de roxós. Cheo de roxós, e de tortas de roxós. De tortas de roxós. Bueno, gústame. Pero está moi rico, xa verás. Gústame, porque é unha maneira un pouco diferente de comer os roxós, non? Claro. Vale. Sí, Begoña Vázquez. Eu fago, eu tamén. Begoña Vázquez. Que? Que vas facer ti? Pois eu vou facer roxóns, vou facer roxós de escarapela, que son da miña zona, que son os roxós, as flores. Vale, estánse vendo na casa. Son as famosas flores, bueno, os roxós da zona de Ourense, Sí, que son totalmente distintos aos do resto de Galicia. porque somos diferentes. Sodes moi distintos, sí. E ti eres a prova evidente de que Ourense é maravilloso. Que maravilloso. A ver, contanos por que ese roxón é un pouco particular, porque é o que recubre o intestino delgado. Si é o que recubre o intestino delgado. Entón, na miña zona fanse desa parte, tamén da parte do vallo, desa Estanse parte vendo aí feitos e sen facer, na casa. que recubre tamén o que é a tripa. Cortas en cachos e arroxónse xuntos. Primeiro, bótanse os de vallo, os que son de como tipo panceta, e despois bótase os de escarapela. Neste caso, eu vou usar estes porque son os máis diferentes, sí. Pois tortilla contra torta de roxóns. A ver quen gaña hoxe no Voltas co Prato. Imos cociñar roxóns, marchamos con Xulio Mato. Imos alá. Veña. Bueno, pois vamos alá. Torta de roxóns. Vexo por aquí que tes xamón, perixil, tes fariña, tes ovos, tes pasas, tes noces, tes manteiga, tes roxós, tes de todo. Esta é a torta de roxós. Vale, eso que tes aí. Mira, temos os roxós. Sí. Os meus non son da escarapela, como Os teus son, como digo, del Estedo. Este, del Estedo, bueno, del Da Estedo, zona toda de Santiago, Padrón, sí. de todo. Padrón da zona de Santiago. Silleda, de todos os lados. Silleda. O da carnicería, como neste caso. Pero eu chamolle des Estedo porque os hai el Estedo Bueno, moito. que como ves, son máis magros. Teñen Vale. máis magro. Ai, que Teñen ricos grasa tamén, pero están, teñen máis magro. Entón, facemos unha torta e vamos a botar os roxós, como che dixen, as noces, e estas pasas que as teño hidratadas cun poquinho de moscatel. As pasas, xa sabes, Moi que ben. eu a moscatel,
Pois é o viño este 12, xa sabes que é o moscatel, non? Sí, sí, sí. Vale, pois é un viño 12. Elas aí hidratando, non? Podemos hidratar con auga tamén, Vale, sería un vaso de auga, neste caso un vasiño de moscatel. E 3 ovos, entón é unha torta moi básica de fariña, ovos e manteiga, e un poquinho de azúcar, e despois vamos a incorporar. Ten dous amasados, por decirlo de maneira, vale? O primeiro que botámoslle medio kilo de fariña, un sobre de lévedo, un chisquiño de azúcar, de sal. Alucina. E agora é 100 gramos de azúcar, vale? Vale. Entón isto ahora vamos a mesturar. Que pasada. aquí. Torta de roxóns, pois chamade, non sei, a xente da casa chamade a voltas co prato, recordade que como sempre repartimos cartiños, por favor, chamádenos porque temos 50 euros dunha vez, 50 do outro, e sabes que? Que? Xusto agora acabase de dir, aí está, 664-48349, non me acordaba o teléfono. Bendito Sprinter. Sí, non me acordaba, así, 664-48349, aí tedes o teléfono a voltas co prato, recordade que repartimos cartiños e que hoxe estamos facendo torta de roxóns, que di Xulio que é moi tradicional. Moi tradicional. Pero eu... Ti preguntan a casa os máis maiores, seguro. Mira, Na miña casa faise cañotas. Faise tamén. Sí. Van aquí. Na tua Cas casa, sobras do pan. que non se fai na túa casa? Que non se Pois, fai? Estar sentado poucas veces. Vale, que eso faise nada de cañota. Es unha miña, é tradición familiar. Mira, o que che dixen que tiñamos aquí, isto, as pasas a remollo no viño, vamos a escurrir e vamos a botar aquí o viño, que non as pasas, que as pasas van despois, vale? Vale. Vamos a botar aquí o viño. Pero hai para algunha humedecer. cantidade de viño, O máis vaso, ou menos? é un vaso. Un vaso o ben de viño, ou se queremos facer para os nenos, con auga. Vale. Moi sencillo. Entón aquí vamos a botar agora os 3 ovos e a manteiga. A manteiga ten que estar ou derretida ou como esta, ves? A temperada, non? A temperada, vale? Sí, bueno, esa xa está casi... No, está ben temperada. Está só a temperada. Que pasa? Que a mayonesa, a mantequilla, perdón, se a derretimos e a deixamos enfriar outra vez, cállanos. Entón, por eso na derretín, vale? Vale. E agora aquí van os ovos. E simplemente con isto amasamos. Buah, Isto que é, pasada. cando menos sorprendente, vais a gustar moito, xa verás. E despois isto podese comer ou ben na mitad da comida como aperitivo ou como postre, eso A ver, da igual. se me gusta a metade do que me gustan os roxos sós, ou Pois con pan, vaiche gustar. ou en filloas. Tamén. Filloa, botas así uns roxos por dentro, enrolas ben, pa dentro. E queixo, E queixo. e queixo. E agora nada. Estás derretindo Galicia, E claro. agora xa que ti non faz, vou facer eu, vou amasar. Pois sí, amasa. Vou amasar. Estás che ben, sí? Moi ben. Vale. E vai dar moi ben esta masa, queda un pouco pegañenta ao principio, pero temos aquí un pouco máis de fariña para axudarnos, pero dá moi ben. Vamos deixar que se lle peje a masa a Xulio Mato e imos con Begoña Mato. Imos alá, cos seus roxóns da súa zona favorita, Ourense. A ver, cóntame. Mira, vounos acompañar depois cunha salsiña que che vou explicar xa. Allo, tomate seco e un pouquiño de nata que lle vamos a meter a cociñar para despois triturar. Allo, tomate seco e nata. E nata, xa está. Vale. Vamos a facer para acompañar a nosa tortilla. Cuidado, con iso, Aí. Allo, Agora vamos tomate a baixar seco e un nata. pouquiño o lume e así eso. Xa Boa, está listo. recende. Deixámolo cociñar un pouco, sí, porque ten un pouquiño de orego. Arrezande moi ben, O tomate, sí, está. A min gusta moito para acompañar a tortilla vai quedar Atención a super este rica. prato. Tortilla de roxóns Tortilla de con roxóns salsa de con tomate. salsa de tomate seco e un pouquiño de mozzarella de Allariz, que se fai en Allariz. Boa. Mira. Mozzarella da Allariz. Mira, Aí está. isto é Ese é o roxón a parte sacado do porco. sacado do porco, exactamente, sacado da tripa, Directamente. da matanza. É unha maravilla, a minha é unha das miñas festas preferidas, A matanza. Entón, que facemos? Cortámolos así en trozos, Ajá. pon aí un pouco a dar... O lume. Dámelle aí o lume, A sí. canto? O 9. Xa está. Para que fai O a nove, calor. aí está. Entón, o que facemos? Botarlle un pouquiño de auga, Vale, porque para cociñar o roxón Cun pouquiño de importante auga. para a xente, só fai falta poñémolo o roxón, así, o sea, a sustancia, sí. auga e lume. e lume. Xa está. E despois, ao final de todo, un pouquiño de sal. Vale. E tamén se lle pode botar azúcar, que hai moita xente que lle gustan Que con toma azúcar. Sí. Sí, sí. Dicía Entón- Roberto agora, antes de empezar o programa, que é el que lle gusta moito así doce. De recién Con azúcar. feitos con un pouco de azúcar, sí. Sí, sí. Estes, que na zona del tamén se fan estes. Pois non o sabía que se facía tamén na Mariña Lucense este tipo de roxón. Sí, vamos dando así forma. Por eso chaman flor, non? Porque... Sí, porque vai así. Vale. Mellor facelo na cociña... Mira, o mellor é facelo na lareira. Claro, ou na cociña de ferro. É cunha pota de ferro. Claro. Pero bueno, aquí neste caso, pois non vamos poñer unha lareira. Ni nada. Guau. Entón vámonos deixar que se vayan facendo. E así, despois normalmente o que se facían era cun pau. Aí non quero mexer cun pau para que non rompa. Co pau. Para que non rompa, cun pau. Os da miña zona tamén se fan con Sí. pau. Pero, por exemplo, mira, cando nós facemos roxón teñen que estar cocendo 8, 10 horas, moitísimas horas. Estes cantas horas teñen? 2 horas e media, 3 horas, depende do máis lume que rápido. teñamos, vamos atizando un pouco ca brasa,
Por iso teño un cambiazo, senón... Está ben, sí. Que o fixo miña mai. Ah, sí? Gracias, mamá. Mándalle un bico con roxóns onde tua nai. Sí, home, claro, fixemos ela. E podo levar algún eu. Mira, estas así é como quedan. Buah. E por douche dous. Uá, é unha Sí, pasada, son unha pasada. Unha Quedan... auténtica pasada. Sí. Isto, de verdade, xente da Oxe. casa, un Oxe. pouquiño de sal e pan, Fanse uns bocadillos. faz uns bocatas Sí. espectaculares, é verdade. Bueno, creo que chegou o momento de chamar ao noso convidado de hoxe que pase coa súa maravillosa receita, Anxo de Marín. Un aplauso para él. Querido Anxo, que tal, como estás? Bueno, vamos tirando. Estou cheirando, teño un pouco de fame, pero bueno. Estás fame? Anxo que ven coa chapa do programa. Así me gusta, super fan, non, do programa. Maravilloso, maravilloso. Sí? Que pasada, que tes? pasada. Que? Que tina tes? Eu non a teño, non a teño. Ten Anxo, pero eu non. Eu Os non. que somos de calidad premium, Porque temos sodes chapa. premium, claro. Sodes Exactamente. premium do programa. Toda a xente que nos ve é premium do programa. Imos ver o que fai Xulio Mato. Arrímate aí porque el Hola, Anxo, quere benvido. facer unha torta de Pois roxós. mira, vou facer unha torta de roxós. Aquí teño xa unha masa que estou acabando de traballar, que como ves sigue pegañosa, ves? Pero xa non se pega tanto Hai que, como hai antes. que irla rompendo para activar o glute. Entón, ten medio kilo de fariña, 2 culleradas de manteiga, Azucre. 100 gramos de azucre. Está no printer, Ah, vale. É Está un de sobre, Lovendo. é un sobre de levedo. Está de Lovendo, vale. Vale, na pero eu casa. teño unha memoria, como ves? Sí, prodigiosa. Entón, agora hai que amasala durante 5 o 10 minutiños para activar o glute. E despois, ves, a masa que era pegañosa, xa se vai soldando. Xa se vai soltando. Despois vamos a botar roxós, uvas pasas E noces. e noces, a partes iguales de peso, vale? Perfecto. 100 e 100. E vai quedar unha torta que vamos meter ao forno en 25 minutos. Estupenda, xa verás. Noces ou, agora xa o sei, crouchos tamén. Tamén, Crouchos. Tamén ou se di. couchos. Ou Couchos ou crouchos. couchos ou crouchos tamén. E Anxo, que che parece a receita que está facendo Xulio Mato? Eu esta xa teño probado. Ah. De feito, eu algunhas veces fago así na casa tamén, Pois mira porque é que moi ben. tradicional por alá, por as Rías Baixas. Ves? Pois mira, eu penso que por todas as zonas, porque na Galicia Oriental tamén, o sea que... Pois a ver como sale. Bueno, despois probamos, a ver. Ti, Veremos se a non ver. che gusta, Bueno, su día, mira para outro lado. Sabes Vale. a historia, Xulio, que como el xa sabe como sabe a torta, agora ten o máis complicado. Claro, ou Claro. non. Ou non. Ou non. Ou Esta non. vai estar moi boa, xa verás. Nunca le sabe. Pero vouche dicir unha cousa, Anxo. Ali temos unha tortilla de roxós, eso sí que na vida. Bueno, xa se me fai a boca auga, a verdade. Vamos ver o que fai, mientras tanto, Begoña, vente por aquí. Begoña, contalle, Anxo. a ver. Hola, Anxo, benvido. Pois eu vou usar a parte do que recubre a tripa, que é esta parte de aquí, que se fai moito na miña zona, e o que ves corteinos, e agora botei un poquinho de auga, e agora xa a auga xa se sumiu, e agora o que queda xa empeza a soltar un poquinho de grasiña, que xa se lle empeza a ver, para que primeiro se encollan un poquinho, empecen a cocer, e agora empezan a soltar un poquinho a graxa. Perfecto. Entonces, a idea é facer unha tortilla despois, Está Xulio aquí porque está flipando. No, porque nunca os vira. Está flipando Isto non con vira. estes roxós porque nunca os vira. Vou facer unha tortilla rechea do roxón, cun poquinho de salsa de tomate seco e un poquinho de mozzarella. Oh, A ver que che parece. É así un pouco, traer o tradicional un pouquiño aí á modernidade da hora. Perfecto. Anxo, que? Bueno, pois nada, promete. A ver. Despois veremos. Eu a verdade é que así tortilla de roxós na vida, Bueno, Hai que eu probar así de nunca o vin, pero hai que probalo. Hai que probalo e listo. hai que probalo, hai que Sí, probalo. sí, sí. En calquera caso chegou un momento no que tes que escoller cal das dúas que ti que che pode gustar máis. En feita desta maneira, seguro que me gusta porque é o que provei eu. Xa. Pero véxolle moi boa pinta a esta. Non Veña, arriesgues, pues, Anxo, Sí, non arriesgues, moitas mellor o posibilidades. coñecido. Hai que probalo. Non é dicir, cómese polos ollos. Empezas a comer polos ollos e acabase comendo por o estómago. Vale, veremos Hai que que, probalo. veremos que é o que pasa. É listo. Veremos que é o que pasa. En calquera caso vou te mandar ao sofá dos sufridores e despois chámote, vale? Vale, gracias. Un aplauso para Anxo, que está con nós con a volta escoprato. Ben de Marín. Ben de Marín. Ai, que auténtica maravilla, Roxóns temos hoxe no a volta escoprato. Imos ás somozas. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, cañotas. Que Como tal? estás? Ben, Ben. moi ben, sí. A ver, que tipo de roxos tedes aí no norte nas somozas? Ai, aquí hai de todo, Sí? Sí. Hainos tamén como os de Begoña ou non? Non, pero vounos facer. Vale facer? Sí, vounos facer. Porque A ver, ti- hainos, pero eu nos fixen, pero vounos facer. Claro, entendo que ti estás Sí, porcos, sí, logo. sí. Non, non teño porcos, pero... Pues Túvelos, agora non teño. Vas ter que pedilos.
Bueno, compralos, claro. Claro. Bueno, mira, estás vendo aí as dúas receitas, non sei se hai algunha que che sorprenda, se probaches algunha vez das dúas, contame. Bueno, non probei ninguna das dúas, pero igual vou probar a facer as dúas. Hai que innovar. Vale, vale. Entón, que facemos? Damos un mini punto a cada un. Claro, como a sempre, porque teñen boa pinta os dous. Sí, son vos. A verdade é que son dous vos cociñeros, non hai queixa ninguna. Eu xa probei a comida deles e están moi ricas os dous. Pois xa ves, xa ves. É que claro, Moitas gracias. cando se compite contra algo así é imposible, é imposible. Bueno, vouche mandar un bico moi grande e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale. Veña, Moitas un bico. gracias, chao. Hasta logo. Chao. Chao. Oi, rixóns, roxóns, turrullos. Son moitos os nomes que lle damos a esta maravilla ao largo e ancho da xeografía galega, pero o concepto é sempre o mesmo. Este era un invento que fixemos para sacarlle partido a aquelas partes do porco que non tiñan moito aproveitamento. E quedou tan rico que agora xa facémolo case por vicio. De feito, antes só eran propios dos meses de matanza, pero agora podemos mercar a carne e facer na casa os nosos propios roxóns. E que precisades? Pois auga, sal e paciencia. O ideal é cocelos 8 ou 10 horas ao lume da lareira ou da cociña de ferro. Si, a madeira tamén lle dá o seu aquele especial, como dicía Begoña. A proba dos roxós era en moitos casos un acontecemento festivo, así que non perdamos ese feliz costume e fagamos desas receitas unha excusa para convidar aos nosos amigos e tomarlle unha na casa. Lembrade que imos deixando todas as receitas nas nosas redes sociais en @voltascoprato. E isto tamén, o que fai Begoña tamén, Mira. Pff, que maravilla, Mira, teño a salsa xa. Va. Tomate seco, nada, Tomate que máis? seco, un pouquiño de allo, primeiro sofrito un pouquiño do allo no aceite. Ajá. Boto o tomate seco, deixo que levante un pouquiño Ajá, e agora a triturar. moi ben, Listo, mira que pintaza. Isto hasta para cualquier cousa. Pa Con as cualquier cousa. patatas, Isto, Pa a cualquier salsa de cousa. Begoña, a salsa de hoxe vale para todo. pon os bistés, pon os huevos fritos, pon os espaguetis, pon as patatas, Sigue. pon pouco de pan, pon bocadillo, Sigue. pódela ter na nevera, pódela usar. Pa todo. Absolutamente todo. A salsa de Begoña de Mira tomate que seco. bonita, mira que ben queda. Guau. E queda riquísima. E a tortilla en que momento vai? Por que? A tortilla vai agora. Ah. É de huevo solo, se fora de patata, Ah, amiga, está fastidiada. Vale. Ya ves como quedou a salsiña, quedou espectacular. Aí E aí vai. andan os roxos ainda traballando. Non Mira probo. aquí. Sí. Ahora vou bater o ovo. Ajá. E o que fago co ovo é botar engadirlle para esta tortilla que vou facer un pouquiño, un chisquiño de auga. Vale. Vale. Entón vas bater agora, non? Vou bater así. Cantos vas bater? 2, chegalle. Dous. Pois deixamos a Begoña batendo ovos e marchamos con Xulio, o da torta. Como ronque ese porco, tan cedo de mañá, comía yo. Que tal? Es, a cabalo. Torta de roxos, claro, viña a cabalo dos Torta de teus roxós. Mira, estou Xa lle integrando botaches pasas? Mira, botelle as noces e as pasas, pero explico ahora como. Vale. Vona abrindo, mira, vámola abrindo así un pouco, Ajá. porque así aproveito ahora, xa hai pasas e noces, e ahora botamos aquí non todos, senón parte dos roxós, Claro, é vale? que o problema, entendo, nesta torta é como integrar os roxós, non? Moi sinxelo, É porque ahora o sinxelo. que facemos é, botámonos así por riba e ahora imos amasando. Mira, xodámonos un poquinho máis de fariña, porque os roxós aportan grasa e as uvas humedade, Ah, entonces, para que non se nos volva a pegar, pero ves, como se integra moi fácil. sí. É curioso que é unha torta moi tradicional. Non Moi é, tradicional, non é aquí moderna, é algo moi é nada tradicional. moderno. Tu ten máis anos que ti, é que mi, que os tres xuntos. Seguramente, que os Por tres eso. xuntos, Entón, sí, mira, seguramente. Hai unha parte de cada aí, Ala. porque así como vai casi todo integrado, o resto vámoslo colocar arriba e vamos presionar para que nos quede unha capa de arriba con roxós, noces Que guai. e pasas, Xa vale? que vai quedar espectacular. Pois creo que chegou o momento da pregunta de concurso dos 50 euriños do Voltas co Prato. Imos alá, Xulio Mato, sábela? Non sei. Non a sabes? Tes que mo Pois facer. imos alá. Que dous froitos lle bota Xulio a Ai. torta de roxóns? Esta xeina, Sabes. Noces e uvas pasas. Facilísima, está de lo vendo en Moi directo. sinxela. Aí ustedes. Mira, ahora estiramos. Noces e uvas pasas, os dous froitos. 664 4834 19. Chamade porque temos 50 euriños, temos roxos, pero os roxos vou nos levar eu, así que 50 euriños para a primeira persoa que nos chame e diga noces e uvas pasas. Noces Quer dizer que e uvas pasas. Estiramos. Mira, estiramos hasta que nos quede máis ou menos unha altura de 1 centímetro, un poquinho menos, porque despois, claro, como isto ten, hai que acordarse que ten lévedo. Claro, medra moito ou non? Vai nos medrar, o doble máis ou menos. Vale. Entón simplemente, pois eso, xogamos, porque temos un molde rectangular, É xogamos para que nos curiosísima quede a rectangular. receita. A receita é super curiosa. Pero é moi é- sinxela, como ves. Bueno, teño que decir que entre o primeiro amasado e este Sí. que integramos pasou unha hora, fixen un poquinho de maxia, vale? Vale.
cocinar pola miña conta de riesgo porque ti Pillamos un pouco de máxe televisiva. Vale, vale. non podo contar contigo para todo. No, tes razón, tes razón. Entón, mira, ponme isto aquí no medio, por favor. A ver, Mira que color máis bonito ten a masa. Buah, Entón, unha ahora pasada, Vamos estirando e o que facemos é rematamos de estirar carmaos. Mira, cortamos E aquí un colócala. poquinho, eso é. O que facemos é igualar un poquinho toda sí, sí, sí. roxóns, noces, pasas, un poquinho de azúcar e despois vámoslo rematar Botándolle un por poquinho riba, de ¿no? xamón, Buah. un pouco de cilantro e un pouco de limón. Isto é casi prato único, Toma, maravilla. Mira, é o que che dixen. Agora o que facemos é unhas pouquiñas uvas pasas por riba, Bueno, bueno. unhas pouquiñas noces. Xulio, mira que ás veces métome contigo, Bueno, ás No, veces, ás veces non, todos os días. case sempre. Pero hoxe, no, No, bueno, porque os roxos encantan. gustenche. A mí tamén me gustan, Imos repartir cartiños, imos a Monforte. Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañota. Así me gusta, Teresa, con alegría, Sí. con alegría. Oiches, E logo, a ver se ganamos os 50 euros. eu espero que sí. Chove en Monforte ou non? Así que chove. A pregunta sería, en que sitio de Galicia non chove hoxe? Eso é. E onte? Eso digo eu. E onte? Eso vale máis de o mes pasado. Bueno, Teresa, a ti gustanche os roxos? Ai, me encantan. Sí. Sí, e eses que estades facendo aí do entreto, nós chamamos de roxón do entreto. Roxón do entreto. do entroi. Que entreto, onde do van entreto. envoltos na tripa, sabes? Ah, o da Chamamos de tripa, que está entreto, facendo... ese. Vale. Ah, que curioso, que curioso. Do entreto, Sí, Begoña. Do entreto, Begoña. Están moi pasada. ricos. Ti tamén non lle chamades así, non? Nós no, pero chamámoslle de escarapela ou de cascabel. Bueno, increíble, O dos nomes, a verdade é que a mí, Galicia asómbrame seguir. Sí, cada constantemente. lugar, verdad? Sí. Asómbrame constantemente. Bueno, Teresa, imos polos 50 euriños. Que dous Vale. froitos lle bota Xulio Mato á torta de roxós? Bota uvas, pasas e noces. Moi ben. 50 euros. 50 euros. Gracias. Moi O que, ben. ó? Non sei que dixo. Acertache. Gracias, cañota. Ah, de nada. Bueno, un bico moi grande. Gracias por chamar. Un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Igualmente. Veña. Chao, gracias. Hasta muy loguiño. amable. Chao. Creo que Xulio ten que ir ao forno. Tengo que ir ao forno. Vale. 180 graus, Sí. entre 20 e 25 minutos. Sempre damos ese marxe de tempo porque cada forno é un mundo. Claro, 180 graus. Bueno, eu o que recomendo é 5 minutos antes de rematar, espolvorarlle un poquinho de azúcar Ah, e rematalo os 5 minutos siguientes, vale? os últimos 5 minutos do forno con azúcar. Espolvorarlle un poquinho de azúcar simplemente Sí. para que pues, podemos yo botar o sacar, pero se non vai nos bailar, así fundes un pouquiño con todo. A masa deuche traballo, Porque hai que amasala. No, porque está sudando. Vamos con Begoña Marcos. Bueno, mira, Mira. eu teño un pouquiño aquí de ovo, A ver. xa batido, Sí, e un pouquiño de sal. Xa fixeches Botamos. unha, non? Fixen unha xa, sí. vale. Claro, para estar entreteñida. Sí, para que vai pasando o tempo, Va, non? claro, Programa, senón, moi ben. vou engrasar ben as sarténs, onde depois pégase no medio, que non son moi fiables. Vale, Aí. vale. Entón, o que facemos é como se fora unha tortilla francesa. Sí. Aí, Hola. vámola botando, vámola dando Está voltas. xeito, Fixen algunha. Algúns centos, Algúns non? centros de tortillas, sí. Sí. Sobre todo para rapaces gustalle moito as tortillas. Sí, é Entón, verdade. agora o que lle boto uns pouquiños roxóns. Está sendo un pouco amarrada no roxón. Bueno, pois vamos a botar un pouco máis. Está sendo un pouco amarrada no roxón, hai que dicilo, Sí, Tendo o roxón da casa, mirade pa aí, tes razón. por favor. Catro razón. cachos de roxón mal botaos. Bueno, veña, xa lle botei un pouco máis. Aí está. Vou lle botar ahora un máis. pouco máis, Inda. Aí. Para que non te queixes. É que despois ven Anxo aquí e di, no, esta é unha tortilla francesa. Ves algo queixoso. Non se dice así. A ver. Vamos a botar un pouquiño desta mozzarella, Que é de allariz, Allariz. riquísima. Sí. De onde é o Mira. Gran Piñeiro. Aí De vai. Allariz. E agora, Hola, que pasada. ves? Hola, que Aí. pintaza. E agora o que facemos é botarlle así para diante. Sí. Vamos a ir arrimando. Ole. Así. Buah. Así. E Falo ahora como dámoslle, unha filloa. claro, unha estocada final. Aí. Vale. E agora Bueno. empúxome e fagolle así. Epa! Bueno. Que pasada, Listo, Vamos a ya dar un aplauso, que merece un aplauso, pero Begoña Vaz, Gracias. E Que agora vamos a maravilla. botar esta que temos aquí para que se derreta. para que se empece a derreter o queixiño. E botamos esta salsiña. Que che parece? Isto vou ter que levar eu un par para a casa. Así. Anxo vai flipar, vou ir falar con el, porque
ten que estar alucinando, pobre home, ten que estar alucinando. Veña, imos co público da Voltas co Prato, imos con Anxo. A ver, Anxo Graña, de Marín, estamos coitando a canción que fala da matanza do porco. Non sei se en Marín se mata moito ou non. Mátase Sí. moito porco, sí. A nos encántanos o ministro. Nos Ah, chamámoslle ministro. a pata de ministro é a uña, non? Sí, as patas de adiante chamámoslle Eso pata de demais ministro. ti un día. Non sei por qué. Sí. É curioso. Bueno, pero é un nome bastante particular. Nos dicimos así, pata de ministro, outros chamanlle lacón, outros chamanlle damamán. Cada un chamanlle como lle peta. Ai, que che parecen as receitas? Maravillosas. Xa teño curiosidade por probalas, a ver que tal. Curiosidade gastronómica e culinaria. Exactamente. Digo eu que a min chamoume moito a atención a tortilla francesa de... Bueno, non é francesa porque leva por dentro... Sí, pero é o estilo da tortilla francesa, non sei, é bastante pouco habitual. Sí, é curioso. Pero bueno, hai que probalo, hai que dar unha oportunidade, a ver que tal. Estame soando o forno de Xulio e teño que ir. En 2 minutos vais probar. Perfecto. Un aplauso para Anxo, que está connosco. No Voltas co Prato, imos alá, veña! De aí vai sair unha pedazo torta de roxón. De aquí ao ceo. De aquí ao ceo. Mira. Bueno. Mira que virguería, Oh. Esta ten o azúcar xa. Ahora que vamos facer é colocarlle torta de roxóns, Con pasas e noces. Estáme baixando, a tensión estáme baixando. Atención. Mira que bonita. Mira que corten. Sobre todo, mira, toca. A ver. Mira como sona. Cocidinha, isto está moi rico, Oh. Mira, ahora vamos a colocar un poquinho de xamón. Isto é opcional, Isto é todo opcional. Home, todo é opcional. Todo que llevo tan opcional. No, bueno, o resto non, pero o xamón agora por riba é opcional, que é unha receita que non é moi de Galicia poñer o xamón, pero fora donde se fai roxós, porque isto é de todos os sitios onde hai matanza, queda moi ben. E agora aquí teño un aceitiño de limón e cilantro. Pido un fortísimo aplauso para o renovador de receitas tradicionais, Xulio Mato, enorme, grandísimo. Imos con Begoña Vázquez a ver como vai coa súa tortilla de roxós. Bueno, Xa estou. fixo dúas. Fixen dúas, sí. Fixo dúas porque unha leva o meu nome e outro de Para que Anxo. aprobe tamén a xente. Guau. Roxós, queixo, mozzarella daqui. Riquísima. Leva ovos da casa tamén. Mira, É que o podes facer con todo cousas. Bueno. vamos a A cortar un salsa de trociño. tomate seco. Sí. Mira como levanta. Que pasa? Ol! Que rica. Begoña. Aí poño outro cachiño, así. Begoña, isto é para morrer de prazer absoluto, E ainda non o probaches, solamente E ainda non o cheiraches. probei. Un pouquiño E perixel, ainda non o lle vamos a probei. Podes poñer. roubar o coitelo, veo. Sí, deixo. Vamos a decir a Anxo que se levante e que veña a probar porque chegou o seu momento, así que un aplauso para Anxo de Marín. Veña, vamos alá. Bueno, que tal? Ven por aquí, querido. Ven. Non te pares porque senón xa te mareas. Xa te mareas. Ponte aquí. Madriña, que pintazas. Estás preparado? Perfecto. Para probar as dúas super receitas. Preparadísimo. Pois cando queiras podes comezar xa ca de Begoña Vázquez con esa tortilla espectacular. E mentras tanto, Vamos imos coa probar. pregunta de concurso. Sí, de Que aquí. queixo lle puxo Begoña ao seu roxós? Mozzarella, tallariz. Si decides mozzarella, vale, pero si decides mozzarella de Allariz, somos máis felices. Máis felices. 664-483-419, chamade 50 euriños en xogo. Que queixo lle puxo Begoña ao seu roxós? Mozzarella de Allariz. Mozzarella de Allariz. Imos alá. Ah, xa estamos aí. Imos a portas. José Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Imos alá. Que queixo lle pon Begoña ao seu roxós? Mozzarella de Allariz. Moi ben, José Manuel. Bueno, José Manuel, nos quedamos aquí comendo roxós, ti disfruta do programa, vale? Moi ben. Veña, un bico grande. Chao. Hasta logo. Hasta logo. Chao. Anxo, dalle, Xa estás, xa probaches os dous? Sí, porque senón se me poño aquí, saqueme aquí a dormir esa... Pois imos esa alá, estou de ocupada. mamán, cociñeiros. Estas mans tan espectaculares que sempre nos fascinan. Imos alá. Mira, Anxo de Marín, calquera despois de dos probar os dous dous. espectaculares. Este traeme uns recordos increíbles, pero gustoume máis este de aquí. Begoña Vázquez, xa aquí sin dicirlle ou nada. Moitas gracias. Aí está. Begoña Vázquez. Espectacular. Bueno, Anxo, moitísimas grazas, Nada, encantado. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas. En donde? No, voltas co prato. Chao. Mañán.